Bueno, boas tardes a todos. Moitísimas grazas por aguantar ata o final da xornada. A mesa de empresa é a última que celebramos neste primeiro día. Sempre foi un elemento permanente no programa do Foro Acui ao longo da súa historia, porque sempre foi un obxectivo do Foro Acui darlle voz a iniciativas e experiencias privadas vinculadas á acuicultura. Sempre foi importante sumar estas experiencias a transferencia de coñecemento entre os profesionais do sector pesqueiro e acuícola, a administración e os outros centros de investigación. Isto que estou describindo agora é o eixo central da labor que aspiramos a facer, con máis ou menos éxito, dentro do Foro Acui. Na mesa de empresa desta 27ª edición do Foro Acui contamos como primeiro poñente con Leopoldo Besada Álvarez, aquí, licenciado en Ciencias Empresariais pola Universidade de Santiago de Compostela e con formación en Seguridade Alimentaria pola Universidade de Antonio de Nebrija. Participa nesta sesión en calidade de director de fábrica, calidade e seguridade alimentaria de Frigo Amegrove. Frigo Amegrove, que nace en 2005 da man da Sociedade Cooperativa Amegrove, un referente histórico do asociacionismo no sector do mexillón en Galicia, dende 1977, e que agrupa ao redor do 10% das bateas galegas e que conta con 400 socios. A empresa, Frigo Amegrove, adícase á elaboración de diferentes produtos de vianda de mexillón das rías galegas, cocidos ou ultraconxelados, para dar resposta á crecente demanda do produto procesado nos mercados. O título da charla de Leopoldo é Amegrove, o sector mexilloeiro na acuicultura. Cando queira, Leopoldo. Bueno, boas tardes. Esta vai a ser unha charla un poquinho máis social, máis económica no ámbito científico. Estamos na mesa de empresa. Pouquiño basada no o que o sector mexilloeiro e a Amegrove en particular. Podemos empezar basicamente polo principio. As primeiras bateas en Galicia sobre o 45, 46 aquí na Ría da Arousa, e xa en poucos anos se foron expandindo na propia ría, Ría de Muro, Ría de Ares, Ría de Vigo e Ría de Pontevedra. Ao largo de todo este tempo foi crecendo e sendo un referente importante o que é na acuicultura. Por exemplo, estes datos do Anuario da Acuicultura Mariña de 2024, vemos que a produción de mexillón son 178 millóns de kilos, un 93% de toda a acuicultura mariña de Galicia, e 128 millóns de euros, un 52%. É un produto moi abundante, pero tamén cun precio bastante asequible, por eso o porcentaxe en importe baixa. Isto é de Galicia, pero son prácticamente extrapolables a España. Sabemos que o fuerte da acuicultura a nivel estatal está en Galicia. Baixa, lógicamente, o porcentaje, pero andan aí. Bueno, como sabemos, o cultivo de mexillón aquí en Galicia faise nas bateas. Non é unha tan habitual, quizá o máis extendido son online, pero polas características das rías faise en bateas. Non deixan de ser plataformas con uns flotadores sujetas ao fondo marino con unha cadena e un armazón que fai de ancla. Daí as cordas é onde está o mexillón. Ciclo reproductivo, bueno, que vos vou a contar sobre os científicos, de sobre mariño, basicamente na primavera. A vida, o ciclo comercial do mexillón para chegar á talla comercial son máis ou menos 2 anos e medio. Empeza coa cría, hai dous tipos de conseguir esa cría, colectores na propia batea ou ben as rochas.
máis ou menos 6 meses, unha vez se consigue esa cría, colócase en cordas con pouca densidade para deixar sitio para o crecemento. Os 6 meses de unha corda facemos 3 ou 4 cordas para quitarlle densidade e que siga o crecemento. Daí xa temos o desdoble e despois xa outro ano máis xa temos o mexillón de talla comercial. A distribución da produción de mexillón en Galicia é unha imaxe típica nas rías as bateas, pero non está en todas as rías para nada. De feito, está nestas 5. En Muros, 118 bateas, na ría de Arousa, 2.292 bateas, na ría de Pontevedra, 346 bateas, na ría de Vigo, 478. E na ría de Ares, Betanzos, 103. Vemos que na ría de Arousa están 2/3, incluso un pouquinho máis, un 68% das bateas de Galicia. O sector está moi atomizado. Estamos falando sempre de empresas pequenas e de 2, 3, 4, 5 bateas. Empresas familiares, cotización de autónomos, traballa a familia ou teñen un empleado. Estas pequenas empresas suelen unirse en asociacións de mexilloeiros e, a súa vez, estas asociacións de mexilloeiros tamén se poden unir en federacións de asociacións ou organizacións de produtores. Tradicionalmente, créanse grupos de asociacións que non suelen durar moito. É casi un sector un pouco autodestructivo a nivel organizativo, cunha certa conflictividade, tamén cunha especie de gran igual tamaño de capacidade de perdón, porque así como estás pues, unha especie de guerra nos muelles, pasan 6 meses e xa o teu rival é o teu aliado, e o teu aliado pasa a ser o rival, o sea, cambia moito, pero é unha das características deste sector. Por que se xuntan en asociacións? Pois basicamente por unha labor comercial que lle véndelle o mexillón, cóbrallo, dalle asesoría administrativa, dalle asesoría todos os trámites que teñen que ver coa administración. Gestión de seguros, tasas de puertos, etc. Comercialización de mexillón. Ten basicamente 2 mercados. O mercado de fresco e o mercado de industria. O mercado de fresco, o mexillón, comercialízase en vivo. O sea, é o que cando compramos o mexillón vivo. Como todos os bivalvos, ten que ter un proceso de depuración. Mercados fuertes. O mercado nacional, as depuradoras están aquí en Galicia. Pero hai outros mercados moi fuertes que son en Unión Europea, por exemplo, Italia e Francia. Vai o mexillón sin depurar e depuras alí. Por que se depura alí? Porque a vida útil despois da depuración son 4 ou 5 días. Entonces, depuras en destino para que poida aguantar ter algo máis de vida útil no mercado. E despois tamén está o mercado de transformado. O mercado de transformado normalmente ten un tratamento térmico e pois ten as aplicacións coñecidas o produto conxelado, produto en conserva, produto pasteurizado, elaboración en salmuera, o sea, sempre xa un produto transformado. Como referencia, indicar que no 2024 o 73% da produción de Galicia foi para o fresco
e o 27% para o transformado. Non foi sempre así. Hai 15, 20 anos estaban como igualados, ahora está preponderando máis a comercialización en fresco, basicamente polo que tiran os mercados internacionales. O mercado nacional está é un mercado maduro, é un mercado un crecimiento pequeno, pero donde se modificaron estes porcentaxes entre fresco e transformado foi gracias ao mercado os mercados estranxeiros. Basicamente eso, Italia e Francia. Falamos ahora de a Megrove é unha destas agrupacións, destas asociacións, de feito é a primeira asociación, a máis numerosa cando se creou e sigue sendo a asociación de mexilloeiros máis numerosa. Ten unhas 300 bateas e 300 asociados. Creouse aquí no Grove en 1977. Vamos a ver, nesa época a actividade productiva foi crecendo, iba crecendo desde que empezaron as primeiras bateas, eso sobre os 50, e, claro, foi mellorando, as melloras técnicas facían viable o cultivo, pero no mercado encontrábamos con, por un lado, centos e centos de bateiros, empresas, pymes, o sea, de familias, e, por outro, unhas poucas depuradoras e unhas poucas conserveras e algunhas delas moi potentes. O mercado era moi desigual. A única alternativa que encontraron foi basicamente vamos a xuntarnos e vamos a tratar de comercializar o produto xunto. Así naceu, en primeiro lugar, a Megrove e despois outras agrupacións en diferentes puntos costeros. En cada pueblo é raro que haya unha, o sea, aquí temos 3, sempre hai 2, 3 agrupacións en cada pueblo costero. A Megrove sempre tuvo un carácter moi social, incluso na súa personalidade xurídica, é unha cooperativa donde os socios poñen a disposición da cooperativa o mexillón para que o comercialice. Ao longo dos anos, a cooperativa foi crecendo e fixo unha integración hacia adiante. Xa poucos anos despois da súa fundación, adquireu unha depuradora, despois creou un laboratorio, en principio para autocontrol, o laboratorio Mitilus, traballa para as empresas do grupo, pero tamén traballa para terceiros, claro, centrado no tema de mexillón, laboratorio de micro, biotoxinas, sobre todo. No 2005 creouse un cocedero de mexillón para o mercado de transformado, que se chama Frigo Megrove, e uns 5 anos despois adquireu unha segunda depuradora. Entonces ten eso, o pouquiño ciclo completo. Ten a produción e ten o mercado de fresco a través de 2 depuradoras e o mercado de transformado a través de Frigo Megrove. Ben, vamos a falar agora pouquiño de sostenibilidade. Enténdese a sostenibilidade como o equilibrio entre as actividades humanas e os recursos do entorno, garantizando a súa disponibilidade a longo plazo. Vamos a velo desde diferentes ámbitos. Por un lado, o produto. O produto en sí, bueno, xa sabemos todos, é un bivalvo con moitísima capacidade de filtración e depuración. O sea, de feito, incluso hai estudios non, aplicacións como utilización de mexillóns para limpieza e tratamiento de aguas, por exemplo, o conocido unha aplicación no puerto de Nova York e aquí en España, por exemplo, no puerto de Palma, ¿no?
puertos dársenas donde están as aguas así contaminadas, suelen ter máis hidrocarburos, suelen estar cercanas ao mellor a aguas residuales de uso urbano e, claro, o produto vai filtrando e mellora a calidad da agua. Cal é o tema? Lógicamente o produto queda contaminado. Non é o noso caso, pero, bueno, vese que é un produto que en sí o sea, ten capacidade de depuración. Outra punto na sostenibilidade é a produción. Estamos falando de rías. A capacidade das rías, a capacidade de regeneración dos nutrientes non é ilimitada, para nada. Se nós tratamos de poñer máis produción nun entorno onde ten unha capacidade limitada, o que faremos é reducir a produción e incluso afectar incluso a outras especies, ¿no? É como o caso típico dun caladero onde varios anos facendo sobrepesca, o que vamos a reducir as capturas e chegar incluso a esquilmalo. Ben, no caso do mexillón, isto non pasa. Non pasa por varios motivos. Si as bateas empezaron nos anos 50, 60 e solicitando autorización de fondeo, nunca foron libres, claro, se permitían novas bateas, eso frenouse nos anos 80, finales dos anos 80. Aí paráronse a instalación de novas concesións, aí se reordenaron, porque estaban un pouquiño colocadas de outra maneira, se ordenaron e aparecen os polígonos tal como entendemos. Levamos 35 anos ou máis coas mismas bateas. Podemos pensar, bueno, pero é que cada batea ten moita máis capacidade de produción unha batea de agora que de hai 8 anos, de hai 15 anos. Non. Eso está regulado. Son plataformas medidas 550 metros cuadrados, o habitual é 25 por 22. Número de cordas, todo regulado, 500 cordas. Longitud das cordas, 12 metros, todo regulado. O sea, non hai máis produción. De feito, a produción histórica en Galicia estamos en 200, 250 millóns de kilos, é o habitual. Ahora estamos nun ciclo baixo, falaba Sus Castiñeiras que o ano 2023 foi o fondo, foi catastrófico, foi o ano onde se xuntaron todas as calamidades, e sí que foi. O 24 xa mellorou un pouquiño, este parece ser que vai un pouquiño mellor, a ver como remata, pero decir que desde que están as bateas a produción é máis ou menos oscila, porque oscila moito, porque é acuicultura, pero non é unha acuicultura estandarizada. Non temos a agua controlada, non temos a temperatura, non temos a salinidade, non temos un aporte constante que podamos facer nunha piscifactoría. O sea, é natural. Isto depende da meteoroloxía, se veñen temporales, depende da presencia de biotoxinas que bloquean, lógicamente, a comercialización e fai que despois, ao mellor, veñan temporales e non se chega a comercializar o produto. O sea, oscila moito porque non é un proceso estandarizado. E sí que ten ciclos e agora mesmo estamos un pouco no baixo. Pero non é un sector onde teña un proceso de incremento de produción. Non é o caso. Nin en número de bateas, nin a produción de cada unha. Bueno, referente á sostenibilidade, falar aquí de... Pois hai unha certificación, todas as empresas teñen certificacións, nos temos
Bueno, lógicamente certificacións de gestión típicas como ISOs, certificacións de seguridade alimentaria como IFS, certificacións propias do produto de trazabilidade como a DOP, pero tamén temos certificación en sostenibilidade. E sostenibilidade social, por un lado, algo de compliance, tema de convenios, de traballadores, pero basicamente é sostenibilidade medioambiental. Tena todo o grupo. Mírense cada un nos seus apartados. A apartado da produción, pois, por exemplo, o tratamento que lle damos ao emparrillado das bateas, tema biodegradable. Sabemos que as redes que usamos para o desdoble, para todos os procesos de recollida de cría, de desdoble, lógicamente biodegradable. O que son as empresas, o que son as empresas, pois centrámonos no, por exemplo, o tema. Trátase de que as empresas traballen sin residuos ou reducilos o menor posible, facer unha especie de economía circular. Por exemplo, o caso de Frigoame Grove, que subprodutos, convertimos non residuos, non subprodutos, Sandage, categoría 3. Concha de mexillón, pois para emenda directa ao chan, para abono, tamén para cama de vacas, a través de gestores. Mexillón roto que che tal, pois eso vai para fariña de peixe, consumo non humano, alimento animal. Agua de cocción, pois acaba en industria cosmética, tema de cando vedes colágeno marino e tal, pois ven de aí, non? É un agua, unha concentración de proteína. O tema das, vamos a ver, a parte bueno, lógicamente, todo o tema fíjase, tema de tratamiento de aguas, todas as industrias teñen que ter autorización de vertidos, temos sistemas, son industrias que non son moi inocuas, non vai ao mar nada que non veña do mar previamente, hai unha filtración na entrada, pero hai filtracións físicas, filtros rotativos, tanques de decantación na salida antes de devolverlas ao entorno. Tamén hai un proxecto que temos, un proxecto non, unha realidade que se leva un par de anos traballando, que é o proxecto de Amecomar. Pois consiste, non sei se vistes nas playas, as bateas, teñen as cordas, suelen ter nos chamámoslle uns terujos, uns palillos de plástico, antes eran de madeira, son de plástico, e a veces rompen e chegan ás playas. Trátase de que nas labores de produción dos asociados, nos barcos, teñen un pequeno colector onde recollen todos eses palillos e todo ese tema plástico e vai a puerto e xa hai unha zona de recollida o mismo nas industrias do grupo e bueno, tratar de ir nese sentido. Con respecto posibles retos, problemas, tal, o sector en xeral, bueno, un que é común a casi todos, o relevo xeracional. No caso de tema de bateas de produción, melloraron moito as condicións, o sea, siguen continuamente en mellora, pero é complicado. Ten unha implicación máis grande na falta de relevo nestes procesos, porque a falta de relevo fai moitas veces que se vendan as bateas, cámbianse de agrupación e eso é un problema porque
atomiza moitísimo máis o sector. Lógicamente, outro problema, a contaminación, pode vir, por exemplo, ahora mismo estamos nun momento de auge do turismo, este cultivo é na ría e, claro, os municipios, moita máis xente, estánse dotando de inversións importantes en depuradoras, pero parece que sempre quedan un pouquiño escasas, sempre quedan atrás. É un proceso constante a lucha contra a contaminación. Problema, as industrias estas que están asentadas na costa non están por las vistas, son empresas asentadas na costa, sí, asentadas na costa porque son dependientes da auga e son complementarias das industrias que están no mar e imprescindibles unhas ás outras. O sea, de feito, sin as industrias na costa non hai as industrias no mar e viceversa. A razón de ser das industrias da costa son as industrias do mar. Nos non vivimos en zonas protegidas. Esas todas teñen que ser sostenibles, vivimos en zonas protegidas, pero non temos grandes polígonos industriales. O noso polígono industrial prácticamente son as rías. O sea, pero temos que cuidalas. E así como pedimos o mantemento das industrias relacionadas co mar na costa, tampouco entendemos como industrias que non teñen nada que ver poden poñer en peligro estes sitios tan, aparte de ricos, delicados. Falamos de reactivacións de minerías, falamos de celulosas que o mellor non ten ningún sentido que estén en estas zonas. Competencia. Vemos que o cultivo de mexillón é unha actividade que é respetuosa co medio, que é reproducible no tempo, que fixa población, que atrae industria e fomentada polas administracións. Porque non é unha fábrica de automóviles que metes ou que fomentas, ten empleo e aos 15 anos vaise. Isto non, isto é reproducible, o sea, isto é cultivo. Isto non é pesca extractiva. Entonces, hai competidores cada vez máis. Caso de Chile, vemos que está super promocionado, vámoslo a ver na semana que ven en Conxemar, donde vemos a administración como apoia. Lógicamente apoia, porque é un sector que o quere calquera administración. Ahora vemos con certa inquietud caso de Marruecos, está avanzando e ben, estamos falando de emitir lugalo provinciales, igual que o noso, e aí xa compite no fresco. Chile compite no transformado, non chega en vivo aquí, lógicamente, pero Marruecos sí que ten esa capacidade. O sea, é un dos problemas que llevemos. Despois, asociacionismo, o sea, nos últimos meses, ou nos últimos anos, perdón, vemos unha tendencia clara ao maior número de asociacións, pero ao mesmo tempo asociacións cada vez máis pequenas, e asociacións que son como casi virtuais, non comercializan o produto, cada un comercializa o produto, son casi virtuais para ter un CIF co que gestionar un trámite de pagar unha tasa a puertos, por exemplo. E iso fai que o sector perda forza, perda representatividade. Eso é un problema difícil, pero bueno, tamén son cíclicos. É un tema como da produción. E nada, moitísimas gracias. Estaban aí co letrero 5 minutos, un minuto. Moitísimas gracias por escoitarme e nada, encantado. Moitas gracias, Leopoldo.